Ola, bos días amigos e amigas do Comer e Falar na Rede. Aquí estamos no backstage. Ese seguro que vos sona, verdad? Estou aquí a ver se consigo. É que non para, entón é que é imposible. Non sei se ir detrás del, se que fago con el. Estamos... Mira, ahora que relaxado parece, verdad? Marcos Ramos, como estamos? Muy bien, pues ahora un poco atareado y ya medio Está terminado. botando unha indirecta, pero da igual, vas a falar un momento comigo para os ointes do Comer e Falar na Rede, compañeiro. En que fase estamos desta Pues xornada ahora de mismo mañá? estamos no tercer exercicio da cata de cafés. Cando rematemos este tercer exercicio vamos a hacer un break, vamos a hacer unha pequeña pausa para alimentar aos competidores. E a nós tamén, non? Digo eu, non? Bueno, se vos portades ben, sí, si non, a ver como vos portades. Dios, que duro este tipo, de verdad, eh? Verdad que é duro, a que sí? Me coñecede que é duro o tipo este. Son malos, moi malos, Bueno, moi malos. hai tres equipos, porque hai un equipo, como sabíades, que vos contamos na entrevista que fixemos no Comer e Falar na Rede, Sí. que é esa parte de aficionados ou de Bueno, invitados, digamos, invitados porque, máis ben. entre os invitados, por exemplo, está Diego Campos, que coñecedes tamén moi ben. Sí. Que tal o está facendo Xoanqui? Xoanqui está facendo estupendamente ben. Claro. Se non gaña é porque non quere. É porque non quere, É porque non quere, bueno, é porque non pero pode dar. como está indo a competición? Moi ben, está indo todo rodado, baixo previsto. Non estamos tendo ningún problema, ni... Acabas de decir aí quen iba máis ou menos de momento adiantado, non? Sí, Na polo de agora va o equipo de café, pero claro, é que estamos a catar café. Cando Toque o viño xa veremos Toque que o viño pasa. xa veremos que pasa, claro. Bueno, a xornada está indo ben, tal como pensabas, tal como esperabas. Sí, tal cual, está perfecto. Bueno, vou non deixar un pouco, porque xa está, o tipo está como unha moto, está pensando xa no que ten que facer agora. Como din na sexta, adiós. Adiós. Vou a falar un tiño aquí con estos señores. Aquí está Sito, que? Aquí Sito e Manu, aí están. E Raúl, efectivamente. Bueno, estades preparando a seguinte proba. Milimetrado todo, non? todo milimétrico. Tedes que medir exactamente as cantidades, A todo. proporción exacta para facer a brasileña e demais, nin miligramo arriba nin miligramo abaixo, ten que ser a cantidad xusta. Bueno, que teñen que facer agora nesta proba? Pois nesta proba, mano, que era... Esta proba é un pouco el protocolo de nariz de oro. Esperad, me vou a chegar aquí a Manu un momento. ¿Cómo? Se le da unas características, ¿no? El café pues, unos datos, ¿no? De altura, procedencia y demás. Y después, con 8 cafés, vuelven para adentro y sale uno solo. Y tienen que adivinar cuál es. ¿Cuál es? Y decir, repetir, ¿no? Lo que se le dijo. Menos mal que estou con estes hoxe, porque senón que estaba a cousa complicada. Gracias, compañero. Ah, un placer. Bueno, ela é das que máis curre. Le va currando aquí todo o día sin parar. Nada, eso, que vos iremos contando máis cousiñas dende esta cata enfrontada de café e viño, porque queda todavía este ratiño e pola tarde o viño, eso. Algo cataremos, non? No solo preparar, habrá que beber algo. Que sepades que me tiven que facer eu o café con todos estos cracks aquí. Ai, chao.